Hoxe comezan a se aplicar os descontos e a bonificación nas peaxes da AP9. Esta é, sen dúbida, unha magnífica noticia para todos os galegos e galegas que levamos moitos anos esperando para que comezase a se facer xustiza en relación cunhas portaxes claramente abusivas que penalizaban o noso país. É, por tanto, un motivo de satisfacción, e así o valorou o BNG, porque ademais levaban moitos anos batallando para que estas portaxes se baixasen, e porque fomos capaces de incorporar esta medida como fundamental no acordo de investidura asinado en xaneiro do ano 2020. Con todo, temos que recoñecer que non en todos os aspectos se está a aplicar como debería, particularmente no que ten a ver coa gratuidade do tramo entre Vigo e Redondela. Parécenos que carece de sentido que se exixa un dispositivo de telepeaxe como non sexa limitar un número de usuarios e usuarias que teñen que acceder á gratuidade, porque aquí o único que está facendo é que as persoas que queiran utilizar de maneira gratuita este tramo terán que pagar por ese dispositivo, por lo tanto, negocio para os bancos, cando o lóxico é simplemente que se levanten as barreiras e que se levanten as cabinas, como acontece en todas as outras áreas metropolitanas da Galiza. Parécenos que a gratuidade debe ser total e que a única maneira de facelo é xustamente que non haxa nin barreiras nin cabinas. Nese sentido, o BNG acaba de registrar unha iniciativa instando o Goberno a que modifique o decreto neste aspecto en concreto, e tamén apoiamos as mobilizacións veciñais que reclaman isto mesmo. Entendemos que non ten por que haber ningunha diferenza que discrimine a área metropolitana de Vigo en relación coas outras áreas metropolitanas de Galiza e, por lo tanto, creemos que cunha simple modificación do decreto este aspecto se pode resolver para que a gratuidade beneficie a todos os usuarios e usuarias.